Imos a dar conta, en primeiro lugar, dos acordos da Xunta de Goberno desta mañán e depois comentaremos algún outro tema, aparte de contestar as preguntas que se formulen, por suposto. Con relación aos temas da Xunta de Goberno, se concedeu unha licencia para unha vivenda unifamiliar na Rúa das Pedreiras, tamén para a reconstrucción de edificación para albergue en San Lázaro 22, tamén unha revisión de un local que do aluguer que é o que se destina ao Centro Sociocultural de Casas Novas. Solicitáronse diferentes subvencións, incluindo unha de 39.000 euros para a modernización do alumeado no cementerio municipal de Loisaca. Tamén se recibeu unha subvención da Xunta de Galicia para temas de tratamento de lixo. Tamén se acordou a suspensión do cobro da parte voluntaria da taxa do servicio de recollida de lixo no referente aos establecimentos afectados pola orden de peche da Xunta de Galicia, que, polo tanto, se manterá en vigor en tanto se manteña en vigor este peche, será desde que se iniciou hasta que se levante. Diferentes solicitudes de subvencións. Aprobouse o proxecto de obra de reforma do viario entre a Pajuela e Campo da Festa, é dicir, xa estaba aprobado e licitado a parte correspondente á Pajuela conexión coa parroquia de Marrozos, e ora se tramita o paso que vai desde a carretera nacional hasta o Centro Sociocultural. En conxunto son 793.000 euros, dos cales van na primeira fase 448.000, en a que se acaba de aprobar ahora 234.000. Tamén se aproban as bases para a convocatoria do Premio Xoana Torres. Hai unha ampliación do obxecto destas bases. Queremos que estaba demasiado pechado en estas últimas convocatorias e isto tuvo como consecuencia que quedara deserto algún ano ou que solamente houbera unha concurrente. Por lo tanto, se amplían o obxecto co obxectivo de que se poidan presentar máis traballos. Apróbanse as bases dos premios Santiago Deporte 2020. Apróbase a convocatoria aos procedimentos de reserva para as escolas infantiles de Conxo, Fontiñas e Meixonfrío. En concreto, establecese do 1 ao 10 de marzo o plazo de reserva para os que xa están e do 16 de marzo ao 16 de abril para novas solicitudes. Tamén se repoñen as actividades lectivas presenciales na Escola Municipal de Música. Como decía antes, unha subvención da Xunta de Galicia por importe de 229.000 euros para a recollida selectiva de residuos. Tamén outra subvención de 45.000 para o funcionamento do CIN, do Centro de Información á Muller, e a aportación da Xunta para o plan de concertado de servicios sociales 555.664, e outra de 17.920 por parte da Secretaría de Estado de Igualdade e contra a violencia de xénero, justamente para estes programas. Por último, temos en materia de asesoría xurídica diferentes sentencias, polo xeral favorables ao Concello de Santiago, e por urxencias hai unha pequena modificación no contrato de uso de aluguer de uso do local que actualmente están utilizándose para o Centro Sociocultural. Tamén se inician os trámites para a recepción das obras de acondicionamento interior do xacemento da Rocha. E, por último, se aproba a reanualización do proxecto Smart Tiago.
En esa reanualización se contempla no ano 2019 se justificaron 116.000 euros, algo menos do 2%. No ano 2020 se justificaron 514.000 euros, aproximadamente o 8%, e para o ano 2020 está previsto justificar 4.146.000 euros, que supondrían aproximadamente o 65% do coste do proxecto. Hai que decir que a día de hoxe xa está certificado o 52%, é dicir, coas certificacións enviadas, certificado e pagado. As certificacións remitidas ao Ministerio a semana pasada implican que xa están certificados e pagados algo máis de 3.300.000 euros sobre os algo máis de 6 millóns que é o total. Bueno, estes son os temas que dou de sí a Xunta de Goberno. En outro ámbito de cousas, como é normal, estamos todos pendientes das propostas que elabore o Comité Clínico esta mañán e da comparecencia do presidente da Xunta, entendo que será sobre a 1:30, na que nos anunciará as novas medidas. No caso de Santiago, compre decir que os datos que temos de onte é que o número de casos activos hoxe ás 10 da mañán eran 195 e a incidencia acumulada a 14 días era de 157 casos. Bueno, isto quere decir que aproximadamente desde o día 27 de xaneiro, que foi cando se alcanzou o maior número de casos, a reducción é de un 75%, no caso dos positivos totales, e de algo máis do 75% no caso da incidencia acumulada. Lóxicamente é unha evolución moi positiva que, en principio, polos indicios que temos, debería proseguir nos próximos días. Por tanto, entendemos que o Comité Clínico propondrá algún tipo de medidas de flexibilización seguramente etapificadas, seguramente prudentes, como por outra parte debe de ser para Santiago de Compostela, e espero tamén que para, non sei se todos, ou algúns ou bastantes dos concellos na nosa contorna. En principio, valorar positivamente ou moi positivamente a evolución dos datos, pero decir con total tranquilidad que todos debemos ser prudentes porque costa moito baixar os datos e a experiencia nos demostra que poden empeorar a unha enorme rapidez. Por lo tanto, é moi importante que esta tendencia positiva se siga mantendo, e tamén é importante saber que os 157 casos por 100.000 habitantes de incidencia acumulada a 14 días, aínda que supoñan unha millora enorme con relación aos 700 e pico que tiñamos hai 3 semanas, todavía queda moito camiño por percorrer. E sempre poño o mesmo exemplo, pero é o que hai. Alemania, con 75 casos por 100.000 habitantes, mantén aínda o peche. E está con 75, é dicir, a mitad do que temos en Santiago en este momento. Sempre xuicio que temos que valorar a enorme millora que hoxe coloca a Santiago mellor que a media de Galicia e mellor que a media española, por suposto. Pero, bueno, queda moito camiño por percorrer, por lo tanto, temos que manter todos a prudencia e a responsabilidade. Siguen sendo os elementos fundamentales. E, por último, nos datos desta semana, me considero obligado a facer unha reflexión sobre a manifestación negacionista do pasado sábado. Creo que hai que respetar o dereito á liberdade de expresión de todos os ciudadanos, sempre que non infrinxan a lei e sempre que non ocasionen daños a terceiras persoas. E isto realmente non sucedeu o pasado sábado. Todos vimos fotos nos que aparecen persoas que non cumplen as obligacións legales
en materia de colocación de mascarillas e en materia de distancias de seguridade entre unhas persoas e outras. Por lo tanto, espero, así lo transmitín ao delegado do Goberno, que se adoten as medidas de sanción que correspondan, e polo que sei da delegación do Goberno, así se vai a facer, me parece xusto e apropiado. Todos temos dereito a manifestarnos, todos temos dereito a expresar a nosa opinión, pero temos que facelo respetando a lei. E máis grave me parece porque había menores en esa manifestación e, polo tanto, me parece unha enorme responsabilidade que esos menores poideran estar en esas circunstancias. Por a miña parte, máis nada, contestarei as preguntas que se fagan. Patricia Dacotes, en relación ao tema da manifestación, quería saber cantas propostas de sanción ou identificación houve na manifestación de negacionistas do sábado, visto que moitas das persoas participantes non levaban a máscara posta ou levaban a mal. Bueno, acabo de contestar, eu non teño dato de cantas identificacións estuvo en unha cuestión de orden público. Por lo tanto, corresponde ás forzas de seguridade do Estado o control do orden público. Sei que hai denuncias e, volvo a repetir, falei esta mañán co delegado do Goberno para pedirlle que sean todas tramitadas e así me manifestou que así se vai a facer e que están instruindo os expedientes correspondientes. Por parte municipal tramitaremos algunha multa basicamente de tráfico por infracción de algún vehículo que non respetou as normas, por exemplo, de accesibilidade á cidade histórica e, por tanto, serán sancionados por a infracción da normativa de tráfico. E volvo a reiterar, absoluto respeto a libertade de expresión, pero a libertade de expresión tense que exercer cumplindo a lei e respetando os dereitos de terceiras persoas. En relación á Xunta de Goberno, pregunta Patricia, sobre a suspensión da taxa de recollida do lixo, quería saber que porcentaxe supón no total da factura, se é a parte principal da mesma. Normalmente si é a parte principal da mesma, é dicir, nos establecimentos de hostelería que van a ser os principales afectados, hai unha parte fixa que a que pagamos todos os ciudadanos no noso recibo, pero este é unha parte variable que é moi potente, que é máis potente que a parte fixa e que está vinculada tamén co consumo de auga, que supoño que o consumo de auga, como eso se mide, pois me imagino que as propias medicións resolverán calquer dúbida que hai. Non é tan fácil medir os residuos que xenera un establecimento. Máis preguntas? Sí. Pregunta tamén se vai aceptar o Concello a mediación de relacións laborais para tratar de resolver a situación dos condutores do antigo servizo a Lavacolla. Engade que a CIDA di que solicitou esa mediación. Pero que a mediación é a mediación do Servicio de Conciliación e Mediación, para iso se chama así. Non é o Concello a autoridade competente en esa materia. Cris, de Radio Nacional. Confían que hoxe levante peche perimetral con AMST? O que supón este peche neste momento? Pois non sei se o levantarán ou non o levantarán. Eu confío en que se levante, alo menos con relación aos municipios colindantes de Santiago, ou alo menos con aqueles cuxa taxa este por debaixo dos 250, cuya taxa de incidencia acumulada este por debaixo dos 250 casos por 100.000 habitantes, o cal deixa un pouco aí en situación preocupante o de Teo, pero espero que haya un certo levantamento. Ora, non me atrevo eu a asegurar que cal será a decisión que poida propoñer o Comité Clínico e a que poida adoptar o Conselleiro de Sanidade. Para nós, para Santiago, o peche perimetral é un golpe terrible, tanto para o comercio, xa non digo para a hostelería, porque estaba pechada, pero confío tamén en que se poida plantexar con carácter próximo un levantamento do peche da hostelería, ainda que sea acotado en horarios
e, por suposto, acotado en utilización do espacio disponible. Por aquí non hai máis preguntas. Bueno, pois así quedamos. Moitas gracias a todas e a todos. Nos volveremos a ver no pleno o xoves e o venres pois na roda de prensa habitual.